Os comezos son tardíos, aínda que eu sentía no meu interior que podía ter unhas cualidades para a escrita xa desde a mocidade, e non pasei uns cantos poemas que eu escribía e guardaba para min, algunha vez líos entre os amigos. Realmente, ata os 38 anos, non empecé a dedicarme un pouco en serio á literatura. Por qué? Porque para min a literatura, como profesor de literatura que son, significaba algo en mayúscula, eran unhas palabras maiores, era algo case sagrado, non? A literatura para min é algo moi serio. Eu parecíame que non estaba á altura das circunstancias. Pero, cando tiña 38 anos, pois hai 10 anos agora, caeron nas miñas mans as bases do 9º certame de narracións breves Manuel Murguía, precisamente o ano en que a Academia celebraba o Día de Letras Galegas con Manuel Murguía. Entón, caíron as bases, eu vin que eran entre 15 e 30 folios, a dobre espazo, ben, pois aí me puxen a escribir un relato axustándome a eses 30 folios. Mandei o relato, debo dicir que foi unha experiencia maravillosa, foi unha experiencia para min sublime. Paseino tan ben, vivín a vida dos meus personaxes que xa sentí unha recompensa inmensa. Un bo día, creo que era o 2 de maio, chamoume Enrique Rabuñal, que é o moderador, era o mantedor do acto, e dime, se sois Vázquez Somoza, digo, sí, pois gañaches xunto con Xosé Carlos Caneiro o 9º certame de narracións breves Manuel Murguía. Ben, aí, desde logo, foi un pouco a miña sorpresa, porque era o meu primeiro relato, a miña alegría, gañar con Xosé Carlos Caneiro, todo un clásico da literatura galega, o que eu xa explicaba nas miñas aulas, e, ademais, no ano dedicado a Manuel Murguía, co cal o acto foi precioso, estaba a Academia, os membros da Academia, viñeron ali ao Salón de Actos do Murguía, e, ademais, estaba no xurado Carlos Casares, outro escritor ao que eu adoro, aparte de Xesús Alonso Montero e Manuel Oureiro. Ben, foi unha experiencia que me fixo reflexionar e a partir de aí puxemos a escribir, escribo pouco, mido moito o que escribo, repaso, vou moi a modo e, bueno, a partir de aí chegaron algúns premios máis e así estou nesa tarefa cando teño algún tempo, non fago de forma sistemática, non me considero un escritor pola pouca dedicación que neste momento teño, pero aí andamos a voltas con a novela e con algún relato máis.